A Asociación Down Lugo foi creada hai 30 anos por nais e pais de persoas coa síndrome de Down. O seu obxectivo é defender os seus dereitos e mellorar a súa calidade de vida, desenvolvendo actividades que contribúen á súa inclusión na sociedade ao longo da súa vida. Actualmente, Down Lugo atende a 85 familias cun membro coa síndrome de Down ou outra discapacidade intelectual de entre 17 meses e 66 anos. Creían que non podíamos estudar nun colexio ordinario e fixémolo. Creían que non podíamos traballar e tamén o fixemos. E agora tamén se pensarán que non podemos vivir de forma autónoma. Hai uns días ao mes nos que vivo neste piso, xunto con outras 3 compañeiras da asociación. Durante o tempo que estamos no piso, temos que facer as mesmas tarefas que faz ti no teu fogar, como preparar a comida do día, facer a colada, encargarnos a compra, coidar a terraza, e tamén temos tempo libre, que non vai ser todo traballar. É dicir, preparámonos para levar unha vida adulta e independiente e demostrar que podemos vivir de forma autónoma. En vida independente, realizamos estancias temporais no piso cunha duración que varía en función das necesidades do grupo. O obxectivo disto é darlles unha oportunidade de emancipación temporal ás persoas coa síndrome de Down ou outras discapacidades intelectuais para que vayan ganando as capacidades necesarias para resolver as diferentes situacións da súa vida diaria. Coa iniciativa As Termas Suma, que convoca o Centro Comercial Las Termas, temos a oportunidade de aumentar os recursos que podemos destinar ao noso piso para mellorar as instalacións e que o programa de vida independiente pode seguir funcionando. Por iso, necesitamos o teu voto. Porque a vida independente é dereito fundamental para todas as persoas. Vota por nós, contigo podemos máis.